No. No, le voy a hacer una pregunta. En relación a lo que dijiste de la relación entre Menéndez Pidal y el franquismo, ¿no? No la relación directa, etcétera, sino el concepto ese de cómo se confunden, ¿no?, las ideas de Menéndez Pidal con... Que pasa lo mismo con Albornoz, ¿no? Porque es la historia de España esencialista y todo eso, ¿no? Entonces, si puedes... Bueno, eu creo que con Claudio Sánchez Albornoz, claro, é moi diferente porque ele se exiliou, foi presidente da República no exilio, e, en fin, olvídate, aquí na España franquista como se non existira, aínda que no medievalismo español pois sempre foi recordado porque Valdeavellano foi alumno de Claudio Sánchez Albornoz, pero non tivo esa continuidade cos seus discípulos que tivo Menéndez Pidal, que regresou a España no ano 41 e pudo, porque pudo facelo, outros non poderían porque podía perigar a súa vida, non? E don Claudio, como le chamaban ali en Buenos Aires aínda hasta que morreu, a diferencia de Menéndez Pidal, el non construiu unha idea histórica de España, non? Creo eu, é dicir, opinou cando foi necesario, entrou en debate con Américo Castro polo tema do papel de xudeos, cristianos e mouros nese debate famoso, na formación de España e todo eso, pero non tuvo ese papel constructor, neste caso de Menéndez Pidal doble, da identidade de Castela e logo da identidade de España, que é digamos, un discurso articulado, e moi ben articulado, non? É dicir, e baseado en investigacións, máis no que toca a lingua que no que toca na etapa castelá que logo nesto de transformar Castela no, pois eso, na nai de España, non? Que eso está máis collido polos pelos, ten unha dimensión máis retrospectiva, máis ideolóxica. Por lo tanto, hubiera sido imposible que a Universidade Franquisma recollera algo de Sánchez Albornoz. E cando o fixo foi, pois, en fin, en temas menores, non que tiñan que ver coa idea histórica de España. Isto é a diferencia con Menéndez Pidal, moi distinta. Sí. Bueno, yo quería preguntarle sobre ese carácter singular bueno, que el autor marca para la construcción de Castilla en torno a lo jurídico, que por ahí lo dijo un poco rápido, en sus relaciones con la justicia germana. Si podía ampliar algunas palabritas sobre eso. Y otra pregunta, si también podría explicar un poco cuál es la hipótesis, no sé si del autor o de usted mismo, sobre cómo Hispania, que queda como un estado latente, se podría decir, usando el mismo concepto del autor, durante el medioevo, cómo resurge y se populariza nuevamente. Bueno, sobre a historia do dereito, hai que decir que eso é unha innovación, recoñecer o carácter innovador, porque a Castela da que estamos falando non é Castela a vella, non? Sino é Castela nova, é dicir, é a que xurde ao redor de Toledo, na zona donde están os campos góticos, donde estaba o centro do que foi o estado dos visigodos, que cando chegan a España están extraordinariamente romanizados e simplemente o que se fai en Castela é, digamos, renunciar ao dereito romano, que era o que viña, o que todavía continuaba tradicionalmente a través dos visigodos nos diferentes territorios. E neso foron innovadores e novos. E ao final o resto da península seguiu esa mesma dirección. Pasar, digamos, a xurisprudencia, as sentencias dos xueces como a base primeira e principal para facer xusticia. Logo, do estado latente sempre, non o dixen, se aplica. a cultura oral. Claro, para aplicalo á cultura escrita, a cultura savant, sabia, como din os franceses, claro, non hai tanto estado latente, porque eso sempre é explícito, sempre está por escrito. É dicir, cando escriben na corte de Alfonso III a historia dos visigodos, pois xa se basan nos textos dos visigodos. E logo, Alfonso X, no século XIII, se basa, digamos, nas crónicas asturianas do século IX, etcétera. E así. E entón, eso vai de escrita a escrita. Entón, a transmisión por escrito non diría eu que fora latente, porque cando o concepto de latente se refire cando pasa da cultura oral á escrita, a cultura visible, porque a cultura oral non é visible, é invisible, non? E iso o mérito que ten o descubrimento, que é un descubrimento moi de filólogo, non? Porque tamén a orixe da lingua non se pode explicar se non é a través da creatividade oral, popular, da xente, etc., non? Sobre todo no período no que non hai unha gramática escrita e unha norma escrita. Tanto, o estado latente, eu creo, solo se pode aplicar cando falas da tradición oral. Da tradición escrita é outra cousa e se explica, é dicir, a transmisión a través dos textos das cousas, que nunca é totalmente separada das tradicións orais, senón sempre hai unha mestura. Nos textos escritos sempre hai elementos orais, como pasaba naqueles documentos en latín que había frases e interpolacións en romance, que nese momento era solamente unha fala, non?, etcétera. E logo ao revés, tamén na cultura oral incide moito os textos escritos que se divulgan, sobre todo na época medieval, porque era habitualmente todo estaba manuscrito e era moi habitual ler en público os textos, no? E que pasaban desa maneira da escrita a oral. Pero, insisto, o estado latente se refire sobre todo á tradición oral, á tradición escrita e á historia dos textos, e a historia textual é outro fenómeno distinto e máis cultivado, no? De feito, a escritura académica, temos que citar a outros autores e estamos sempre transmitindo ideas de outros autores e de outros textos. É algo, non é un descubrimento, é moi habitual, no? Sin embargo, o tema da cultura oral e dos conceptos que nos permiten facer que xogue un papel na historia é máis novedoso. Iso tiña que vir ou ben dun filólogo ou ben dun antropólogo, ou así, porque realmente dun historiador formado no positivismo imposible, porque ainda hoxe hai historiadores que lle poñen moitas pegas ás fontes orais, hoxe en día, con todo o que sabemos, e xa existe toda unha liña de traballo sobre os testemuños orais e todo eso, ainda ahora e se critica, non? Eso tiña que vir de outra rama do saber, neste caso da filoloxía, non? En fin, non sei que me dá, porque eu son leigo na materia, pero bueno. Perdón? Que son un leigo na materia e agradezo a palestra porque teñen cosas moi interesantes para saber de onde vivimos e onde estamos. Tengo entendido que Méndez Pidal falsificou, o deuse o luxo de escribir parte do poema do Cantar do Mío Cid el mesmo, non? Para que encaixase na súa idea de unha cronoloxía que el tiña en mente, non? E, bueno, e isto, unha cousa que coñece, bueno, por lo que me acaba de comentar, de explicar, pois era a súa maneira habitual de traballar, non? El tiña unha idea preconcebida e a pesar de manexar moitos datos e ser riguroso no seu manexo, ao final, bueno, creo que todo o mundo fai. Historiadores máis académicos ou algúns que son pejorativamente etiquetados como pseudohistoriadores, non? Ao final, pues, a historia cada un conta como lle convén, non? E claro, ten bastante relevancia na historia de España que é asumida, si mal eu teño, non? Eu se teño aquí alguma cosa, por exemplo, Sí. Non? Entón, gustaríame que... Te pido disculpas por no. Gustaríame que se estendese un pouco sobre este tema. Que punto, por exemplo, o Reino das Asturias non é unha convención romántica. Tamén se dixo que o condado portugalense era un condado do Reino de Castela. Bueno, ás veces a historia que se está facendo recentemente centrada no mesmo feito que se fixo, do mesmo modo que se fixo no seu momento a historia de España centrada en Castela, pois que se foi centrada na Galiza e tal, construiu un relato diferente e o mellor é acusado de ser pseudohistoria, iso, non? Ou historia nacionalista, por ese trato de apreciación. Non me parece, non, hai cousas que me parecen máis nacionalistas que a historia de Portugal. Entón, gustaríame que se estendese sobre este... Sí, mira. Mira, bueno, para nada, estás na Facultade de Historia, quero dicir que a historia non a inventamos, é dicir, utilizamos fontes históricas e cando pode haber diferencias, pois normalmente son diferencias de interpretación. No caso de Menéndez Pidal era unha persona moi rigurosa cos datos e en ningún caso do que todo o que teño lido el, digamos, inventa un dato ou falsifica. Outra cousa é a interpretación. Si, por exemplo, na idea da España medieval non di nada que non estea nos escritos. O que pasa que me parece unha interpretación excesiva. Os datos que dá non abondan para decir que España poidera ser unha nación na época medieval, a diferencia do que viña dicindo, por exemplo, de Castela, non? Entonces, nese sentido, non se pode decir que falsifique, ni siquiera que manipule. O que pasa é que en historia hai interpretación. E os que non teñen problemas nese sentido, a diferencia dos historiadores, dos filólogos ou outros académicos que podan interesar pola historia, porque ademais non o facemos porque nos choverían críticas, non? É dicir, atroces, é dicir, non o podes facer porque outros leen ou escoitan o que dis. O sea, é inviable, no medio académico é inviable. Ahora, falando, por exemplo, da ficción, pois o recoñecen explícitamente, uns datos son reais, os novelistas, e outros datos son inventados, e o din con toda claridade. E iso é honrado dicilo e non nos opoñemos a eso, etcétera. Por lo tanto, cando eu digo que se exaxera un dato, que se abulta, que non digo que se falsifique ou se invente, sino que simplemente se interpreta dunha maneira ao mellor excesiva. Outro pode dicir unha cousa diferente e entramos en debate, por iso ten que haber sempre pluralismo á hora da interpretación. E logo o Reino de Asturias, claro que existiu. E hai datos todos os que queiras, igual que logo o Reino de León, que o Reino de Castela, ambos foron finalmente absorbidos polo Reino de Castela, que se chamou Reino de Castela, León e Asturias, e dentro de todo ese magma, pois o Reino de Galicia pois existiu tamén dende o século V ata o século XV, obviamente, o que pasa que non nunca tivemos rei propio, sempre pertenecimos, a veces obedecendo, a veces non, pois ben ao rei de Asturias, ben ao rei de León, ben ao rei de Castela e logo finalmente a reina de Castela e de Aragón. Pero esta é outra historia. Eu son moito desa idea de que o que pasa na superficie política está moi ben para entender a corto plazo as cousas, os feitos históricos, pero na media e sobre todo na longa duración hai que ir máis ao fondo da sociedade e ás veces tamén da cultura, se falamos de lingua e de literatura oral, para entender o devenir histórico. A relación entre o Reino de Castela e Portugal explica ou se Menéndez Pidal tratou ese tema, a relación entre Castela e Portugal, un pouco a obsesión de Castela polo dominio de todos os reinos peninsulares? Bueno, para a época medieval non me consta que... Ah, no, sí, cando falaba dos cinco reinos falaba de Portugal, sí, incluía. Sí, tratou a Portugal como ten un traballo sobre os cinco reinos e incluye Portugal na época medieval e logo, claro, fala de Portugal na época moderna tamén, cando foi absorbido pola monarquía española, logo cando se separaron, etc. Pero non era. unha preocupación central. A preocupación central del era sempre Castela, logo España, e o demais eran temas pois un pouco que estaban nun segundo plano, non? Ou marxinales para el. De feito, en ningún momento recoñece con claridad a existencia dos idiomas, sí, porque obviamente un filólogo non podía ignorar a existencia do galego-portugués, do vasco e do catalán. Pero hai que a importancia desas comunidades políticas, sociales, culturais, nacionais que se crearon simultaneamente co galego-portugués, co vasco e co catalán, eso nunca hai así, nunca non é obxecto do seu interés. É dicir, por decirlo claramente, non é un obxecto especial do seu interés. El dedicou a súa vida a explicar, digamos, a identidade de Castela e o seu papel na formación de España e a importancia de España desde o punto de vista histórico. Pero entón concibe España como desde un nacionalismo, podríamos chamar castellanista, ¿no? Pois, sin dúbida alguna. O nacionalismo galego castelao, poderíamos considerar a Menéndez Pidal como un nacionalista castellanista. Castelanista, sí, bueno. Que non interesa todo aquilo que non escape do dominio de Castela, quer dizer, Portugal, nese sentido, igual non lle interesa, pregunto, estou preguntando, non lle interesa porque realmente aquilo que escapa do dominio de Castela ou da hexemonía, se queramos chamar así, e, por tanto, non é España. Non, simplemente, pero eso pasa moito académicamente. Tú tratas un tema e os demais non te interesan. E neste caso, con máis motivo, porque el trata justamente como se forma Castela e como logo conquista a súa hexemonía e crea unha nova realidade que é España. Bueno, amigos, creo que esta vez sí que nos botan. Moitas gracias.